Biacua, o coidado da auga. En Biacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Biacua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Ola, que tal, como están? Grazas por seguir o faladoiro. A ver, debate entre os candidatos á Alcaldía de Santiago, dos partidos que están e os que non están presentes no Pazo de Raxoi. Debate entre PP, PSOE, BNG, Compostela Aberta e Compromiso por Galicia e a eles. Podría somarse a alguna outra formación. O LUNS remata o prazo para presentar as candidaturas ante a xunta electoral. Bueno, aquí en Santiago, o alcalde e candidato á Alcaldía do PP, Agustín Hernández, non exclue deses debates os candidatos dos novos partidos e os candidatos das mareas, é dicir, non exclué a Martiño Noriega, non exclué a Xosé Antón López, a diferenza do que pasa noutras cidades de Galicia, por exemplo, Vigo e a Coruña, ali Elena Muñoz, Carlos Negreira, queren debate cos partidos que estean presentes en nos concellos. E desta cuestión falaba hoxe o presidente da Xunta, e respalda Núñez Feijó que eses debates se limiten os partidos con representación municipal. Bueno, falaremos desta cuestión, por suposto, que centra hoxe a precampaña aquí na nosa cidade, tamén en Galicia. Hoxe, o presidente a xuda tamén falou de outra cuestión que é noticia, a investigación aberta o ex vicepresidente económico Rodrigo Rato para saber se branqueou cartos despois de acollerse a amnistía fiscal do ano 2012. Dixo Núñez Feijó que esta investigación demostra que todos somos iguais ante a lei. Esta mesma tarde a xencia tributaria registraba o domicilio de Rato en Madrid. E todo isto, todo isto no mesmo día no que quedaba constituído con moitas tensións o Parlamento Andaluz que sae das eleccións do 22 de marzo. A día de hoxe A socialista Susana Díaz segue xente los apoios suficientes para ser investida presidenta da Junta o vindeiro día 29 Pois pues son cuestións das que falamos cos con nosos convidados A abogada María Sierra, que tal María? Hola, que tal? Benvida un día máis E os profesores da Universidade de Santiago Cristina Ares Que tal Cristina? Benvida Profesora de Ciencia Política e Xaime Barreiro Que tal Xaime? Benvido, ben profesor de Económicas Bueno, pois pues, presentados e saudados eh, quedades, e eh, empezamos xa eh, a analizar a actualidade da xornada. hoxe en Compostela eh, roldas de prensa do candidato a alcaldía polo BNG, eh, Rubén Cela, e eh, polo Partido Socialista, Paco Reyes, presentaba Paco Reyes as iniciativas do seu partido para empezar a traballar no xacobeo do ano 2021. E mm, Rubén Cela convocaba os xornalistas nos arredores da rotonda de Conxo para denunciar que eses traballos do túnel que se vai facer non se están a levar a cabo, Rubén Cela pedíalle o alcalde que lle exixa a fomento que se axilicen eses traballos. O primeiro que dixo o alcalde que non había ningún problema, que non había ningún problema, que os membros das organizacións políticas da corporación que non éramos enxeñeiros como a él e que non tínhamos nin idea, eso foi o primeiro que dixo o alcalde, non? Pero mire, é que non fai falta ser enxeñeiro de camiños para saber o que está pasando na rotonda de Conxo. Calquer veciño, calquera veciña, yo pode explicar perfectamente. O que pasa é que non hai obreiros traballando e o que pasa é que hai máis policía local que obreiros traballando. Eso o que pasa, non? Que que é evidente é que a este ritmo de traballo esta obra non se remata en 12 meses. Bueno, pois pues, mentre Rubén Cela e membros da súa candidatura se achegaban á rotonda de Conxo, o alcalde e candidato do PP visitaba a Compostela gastronómica na Praza de Abastos e ali falou Agustín Hernández a preguntas dos xornalistas, pois pues, do tema, do que máis está a falar hoxe, a posibilidade de que haxa debates entre os candidatos á alcaldía en algunhas cidades de Galicia, Vigo, A Coruña, algunha máis os candidatos do PP propoñen debates cos partidos presentes nos concellos, é dicir, os que darían fora as mareas, non ocorre o mesmo no caso de Santiago. Agustín Hernández di que está disposto a un debate cos eh, candidatos á alcaldía de calquera formación política. Nos, eh, lóxicamente, estaremos o que ditamine a xunta electoral e os medios públicos galegos o respecto dun posible debate, eh, eh, a maiores, Nos estamos dispostos a debatir con calquera nun eh, espazo eh neutral organizado por alguna asociación o Partido Popular de Santiago, o candidato do Partido Popular eh está disposto a debatir, o único que temos é que eh pois concretar as condicións, pero sin limitacións eh en relación ás persoas que estean nese debate. Bueno, pues de feito, xa hai un debate confirmado que vai organizar o Club Financeiro de Santiago e no que van estar Agustín Hernández, Paco Reyes, Rubén Cela, Martiño Noriega, Xose Antón López, estes cinco así de partida, e se hai algún candidato máis, por exemplo, de Ciudadanos, porque daqui o Luns eh, pode haber candidatura de Ciudadanos, pois pues tamén eh, tamén estaría convidado a, a participar ou de algunha outra candidatura. Bueno, Núñez Feijo cree que, que, se, que se entende que é lógico excluir as mareas e os partidos novos deste tipo de, de debates, a en Compostela non sabe facer, pois que pensades respecto desta cuestión que é recorrente, non? Sempre que estamos en, en precampaña. Este é un tema Xaime Barreiro que vende bello, non? Sí, por que me pregunto a min se eu son inocente, de verdade que non. Home, pois porque en campañas políticas creo que tes máis experiencia que Cristina e que María, non? Por, que María seguro que sí. Por razón de edade, desgraciadamente, non por otra... Pero na, eu, eu son, non son especial enamorado dos debates. Non? Creo que, ao final, o interés dos debates é a súa trascendencia mediática. E só teñen trascendencia mediática os debates con morbo. Un debate de sete señores detrás dunha mesa non resulta especialmente atractivo para a audiencia. Home, áxil, en principio, non é. Non, non é. Ora, ten cabelos e eh, eu non sei o que estamos discutindo ten cadelos con todos os señores que presenten unha candidatura para participar na representación municipal, é bueno, xeo lógico o, que, xe que, que, que contrapoñan propostas e como estamos todo cidades onde non haxe un local no que se poida facer ese debate por la, que non por la, local, la morea no? de candidatos que pode haber eu consigo sete aulas universitarias <laughs> para facer un debate a sete hai que facelo, é <laughs> que é unha cuestión de sentido como un casa que facelo e que incluso eu mm, organizandos como é debido e se eu traballar en un medio privado non un público que está sometido a, a imperativos legales intentaría darlle a maior vistosidade posible a estes debates, eu son dos que creen que, ainda que a mí non me gusten, as campañas electorales van a consistir cada vez máis basicamente en debates nos medios. Haberá pola mañán as visitas aos barrios, aos veciños, besos a niños, saludos a señoras maiores e pola tarde debates nos medios que a maneira que ten de enterarse a maior cantidade posible de xente do que está discutíndose nunha campaña electoral, porque senón non se entera ninguén. Debates nos medios, nas redes sociais, non? que tamén son agora moi protagonistas. Nas redes sociais no? cada vez de... estou perdendo a fe tamén, porque cando descubres que iso das redes sociais tamén se pode organizar e que podes ter un matao colocando Twitter es unha tarde entera. e sae Bueno, todos de feito, verá que en pues, eh, que eh, que isto da perdes moito fenas cousas. Si sí, además que polos estudos que temos ato momento de redes sociais, ao final as mensaxes chegan a xente pois que xa é simpática o teu claro, o teu partido e as túas mensaxes, co cal é moi complicado chegar a electores eh, que non son próximos a túa posición ideolóxica no, revolvendo os debates, é o que me pregunto de como vas eh, prohibir debates eh, de candidatos de partidos que non teñen agora mesmo representación porque máis alo dos medios públicos pues calquera asociación ou calquer colectivo, pues será libre para invitar a quen queira, eu creo que non é comprensible pues que o candidato do Partido Popular seja, en Vigo ou en Coruña que, que prefiren debater só con partidos con representación están condicións de dicir que non participan se si hai eh, candidatos de partidos que non teñen neste momento representación. Creo que lle faría un fraco favor a súa candidatura e ao seu partido se si se dedica a non ir sistemáticamente a debates máis abertos. Además, tendo en conta o momento, pues, o que pide grande parte da cidadanía, eh, pues, unha maior apertura e unha maior normalidade. Home, no, tamén é certo que entre iso que se chaman mareas O hai moita auga agitada e que non sabes nin con quen te vas a sentar a falar ao final. Bueno, pues mira, que hai persoas que, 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 que no, riscoscan no, moito se... nunha mesa e outras que non arriscan nada. Hai persoas que van a sagar o tutu e outros sencillamente van a sagar os chinchimonis. Hai unha diferencia política tan grande entre as formacións Pero ese é o lógico nas eleccións sí, democráticas. É o, o do criterio político. dos que invitan, claro, pois, pues, eh, xa se... É así, o pluralismo é así. Está, se decantará que, así, pero quen que invita é que decide os invitados. Non se poden impor os invitados a persoa que organiza unha celebración. María, ti si así a priori ese debate a cinco do que eu falaba que está xa confirmado que vai organizar o Club Financeiro, que, bueno, que che parece? Parece che interesante... Eh... Bueno, vamos a ver, a mí me parece que Agustín Hernández Eh, por una parte, eh, se muestra valiente, por decirlo de alguna forma, aceptando esa, ese planteamiento, por cuanto que eh, la ley, el contenido de la ley de régimen electoral general podría servirle de alguna manera de respaldo para decir que no. Aunque efectivamente, como ellos vienen diciendo, no tiene nada que ver los medios públicos con los medios privados, pero sí podría justificar eh, de alguna forma en coherencia, no voy a hacerlo en medios públicos, tampoco lo voy a hacer en medios privados y me voy a limitar a debatir con aquellas, aquellos partidos que ya tengan representación en el ayuntamiento. Entonces me parece eh, hasta cierto punto pues un poco valiente por su parte, pero también es verdad que por otra parte el no serlo podría tener una lectura muy negativa, ¿no? Y es eh, el. el ¿Por qué no te presentas? ¿Por qué no te atreves? ¿A qué temes? Entonces, esto es un arma de doble filo que, como eh, va a tener siempre una doble interpretación, pues quizás eh, lo más inteligente sí sea el presentarse. Eh, mi opinión personal es que, eh, aunque efectivamente el contenido de la ley de régimen electoral general es clarísimo y los debates en medios públicos únicamente deben de realizarse con las eh, representantes que hay en la actualidad, representación que hay en la actualidad, también es verdad que a mí eso me suena un poco a pasado. Quiero decir, esos son los representantes elegidos hace cuatro años. Esa legislatura ya ha muerto. Y por lo tanto, eh, limitarlo a quien estaba ahí es de alguna manera cerrar la puerta a lo que va a ser el futuro que es en, lo, en el momento en el que estamos ahora. Ahora estamos en la elección de los siguientes, no en los, lo, en los que ya estuvieron. Y por lo tanto, con independencia, que repito que el contenido es el que es y que legalmente es como es y el imperativo legal está ahí, yo a título personal creo que sí se debe de abrir a esos otros candidatos que se presentan en este momento, sin perjuicio de que esto nos lleve a otro tipo de valoraciones que ya se dejaron un poco aquí encima de la mesa y que están ahí, ¿no? Que es eh, dónde pones el listón de a quién por sí ejemplo? y a quién no. Eh, si todos los que se presenten por el mero hecho de presentarse deben tener eh, la misma por decirlo de alguna manera el mismo respeto la misma trascendencia la misma importancia pero claro en ese juego no puedes entrar no puedes entrar porque desde el momento en que cumplen los requisitos legales para poder presentarse y desde el momento en que va a haber uno dos tres cuatro cinco ciudadanos que van a dar su confianza a esas personas merecen el mismo Perfecto. respeto que los demás Perfecto. y por lo tanto ahí le tienes que abrir la puerta. Y lo digo en re, un poco en contestación a las palabras del presidente Feijón, ¿no? sí. que claro, el entrar a valorar si esas mareas son serias, no son serias, son consistentes, no son consistentes, deben o no deben, yo creo que es eh, entrar en un jardín en el que no debiera. porque es un no poco no creo yo irrespetuoso ah. con la voluntad del ciudadano que, claro, es el que él se el va se a elegir. Verá, se ya se verá. Si se se verá. Centros Ellos centros se centros. van a presentar? Sí, pues desde el punto de momento que se van a presentar yo creo que hay que darle ese reconocimiento y ese respeto. Bueno, es eh, complicado, digo porque okay. estuve lembrando un debate que organizamos en esta casa en no anterior na anteriores eleccións ao reitorado, nas que gañou Juan Casares, había sete candidatos. Fixemos moitos intentos para intent, conseguir, para intentar conseguir que fora áxil, e claro, con sete con sete eh, debatentes foi realmente. francamente complicado, creo que non o conseguimos realmente, non? É, é moi difícil, non? Digo porque temos de momento un é difícil, debate a cinco, pode difícil, ser un debate a claro. de sete tranquilamente. É difícil formalmente porque por moi inteligente e directa que sea moderadora, <laughs> non hai maneira de establecer un turno razonable para que alguén diga o que para pensar. Bueno, pero é que demáis nos... A responsabilidade que se asume as palabras que pronunciase é tan distinta dices, a este señor que me está llamando Capullito Verdigallo, pues, no juega ni arriesga a nadie, y, en cambio, yo se le digo que creo que es un cretino, pues, meto la pata hasta el corbejón. Claro, son cousas moi... Muy... No, é certo que estamos a dicir que, cando aumenta o número de persoas, é difícil ter unha discusión verdadeira, pero que nos debates a menos tampouco existe. Por lo menos, nos que temos presenciado eh, últimamente, cada candidato trata de colocar a súa mensaxe, No cometer sí, sí, errores, pero no debater sobre distintos sí. eh, puntos de vista. Estamos viendo formados muy encorsetados, temas. supongo que te sí. refieres a eso, ¿no? Claro, ¿Cómo? ¿sabes sí. qué pasa? Que en los últimos, los últimos debates eh, que, que hemos visto en, la, en los medios de comunicación, eh, como está tasado el tiempo, los temas, orden. el orden de las intervenciones. Eh, a altura de las la, cadeiras, Efectivamente, la, la capacidad en definitiva que tienes de contestar o no, al final. Eh, no es un debate. Al final son monólogos sobre cada uno de los temas que se recogen en el que va a ser eh, el orden de los temas a, a, a debatir, pero que luego no es un debate, sino que, como digo, es un, un monólogo de cada uno de ellos al respecto de lo que va a hacer, de lo que propone hacer, sobre ese tema del que no, se está pero... hablando. Quizá en ese sentido esto pues, pueda ocurrir dos cosas totalmente contrarias. ¿no? Una, que si se debata... en el sentido de que como todos van a exponer, pues sea un pouco máis dinámico ese sentido, y la segunda é <laughs> que sea un gallinero. <risas> y <risas> y que case nunda es que se convierta en un gallinero y que como decía Xaime, que sea sencillamente sí, imposible que non poner orden e cordura. Efectivamente ¿no? falando tanto diso, si no, a ver, no que os medios públicos, non hai discusión. Eh, eu entendo que non ten sentido tampouco eh, modificar a regulación porque quen decide despois, eh con tantas candidaturas Como se vai a organizar o debate Pois son os que teñen representación e xa está Pero que eh, a cuestión non é esa A cuestión é, pois a sociedade A quen quere escoitar Non ten por que escoitar a todos os que se presentan no Pois verdad. o mellor a un colectivo E interesa este candidato este Dous, a outro tres, a outro catro no Eles son... E libres de asistir ou non a esos debates Moito máis natural E se no medio mm. privado, sabes que faría, Susana? A ver, a ver organizar, a sugestión no, que me faz Por aquilo de, claro, organizar un debate Pero eh, coa presencia eh, Non dos candidatos, senón das asociacións Ou organizacións veciñais para que digan Que é o que esperan dunha selección municipal Ai, bueno, pois pues conta con iso, eh, que o facemos habitualmente E desta moda tamén y, o faremos, por suposto E os cidadáns que non estén asociados eh, Pois que aprendan que para ter presencia É mellor asociarse E ganar palabra No, o caso o caso é que os eh, candidatos eh, tomen nota, eh, das suxestións e eh, despois eh precuren ser eh, consensatéd cumpridas que as que hacha que, momentos que, de que campaña cumplir, ¿no? es precisamente quando supuestamente toman más nota, no? De xeito, eh, ti crees que sí, María, hombre, de hecho, moi representativo e moi indicativo e moi significativo el hecho, por exemplo, de que Rubén Cela A estas alturas, a un mes de las elecciones, convoque a los medios de comunicación, como tú acabas de decir y nosotros acabamos de ver, en las inmediaciones de la rotonda de conscio, ¿no? Luego critican que se hagan inauguraciones y que se pongan primeras piedras y que no sé qué, de un edificio que está terminado. Pues citar a los o convocar a los medios de comunicación en una rotonda que tienes a la espalda y que la llevas teniendo a la espalda cuatro años porque no te has acordado de ella hasta ahora. A mí me parece todo este tipo de situaciones de Rubencela y del otro y del otro y del otro, ¿eh? digo el de Rubencela. Porque lo has puesto eh, ahora en sí. el programa A mí me parece, vergon bueno, vergonzoso Me parece dónde, dónde, una tomadura dónde, de pelo Como si la gente no se fuese a dar cuenta no, A ver, son cosas Estás siendo, está siendo injusta ¿Dónde convocar? ¿Dónde convocar rodas de prensa, señora Hernández? ¿Dónde están Hombre, dicho obras, que Están, todos. Eh, dicho eh, que, que, que eh, todos, o problema eh? dese de rotonda A gran equivocación do Rubén a que convocou unha roda de prensa no deserto donde non había nadie, porque é eh, que esa obra é demasiado complicada para terla acabada a tempo dunha inauguración pomposa, então non están aí os obreros os obreros están na carreira do Conde facendo esa cosa a escada escalera onde nos imos a sentar os vagos cando nos subilemos bueno, e ya en carretas a partir eh, de hoxe. No vai haber escainera, graderío, eh, unha zona xardinada. No. Paso, Pero todo los, paso todos os días de cotilleo. Ali hai unha grada. O sea, non é todo. No, van rectificar, van E además hoy, y además, eh? y además el correo gallego se de la opinión de las dos, aso dos asociaciones de alguna manera afectadas por de alguna manera por esta modificación Traigame y Santiago Centro y ambos dicen que están muy contentos de que se hubieran escuchado sus apreciaciones al respecto de la obra inicial y de que se hubieran sí, hecho sí. las modificaciones que sí. ellos solicitaban. Pues yo por <laughs> <lo> cual, <laughs> porque pues, el en un sitio muy bo, es, es Pues a la docera, Resi, es un dosito Al agradecidio de la Resi que ahí, va a estar siempre allí. Ahí. Vendo pasar gente que yo, que nos dedicamos los no, jubilados. No. Además ¿no? allí está toda a la chavalada ahora y entonces te rejuveneces al claro, graderío de la Resi. Esa es, pues. es a onde tienes que ir. Bueno, oxe, ah, claro. ah, vai, son ah, no, ah, no. son moi fuertes os se Hoje dos debates, pero en días pasados falamos moito dos pactos postelectorais que é outra cuestión moi recorrente nas no. precampañas, non? Vimos diferentes posicionamentos no no PSDG entre o candidato, entre a número 2 do partido aquí en, en Galicia respecto dos pactos, non? E a Paco Reyes eh, enfadado, non? E eh, reiterando que non vai aceptar eh, imposi eleccións, non? Pois a hora de, de falar de pactos e dicindo que en todo caso se hai unha alternativa de cambio, esa vai pasar necesariamente polo Partido Socialista. Bueno, está Martiño Noriega e Compostela Aberta case case pedindo pedindo permiso para facer pasar por diante do do PSOE, non sei, vou con Cristina, a politóloga da mesa. Como veis, todos eh, pois pues, todo este debate sobre os pactos postelectorais, crees que o cidadán quere saber o que van a facer as forzas políticas despois do Do 24 de maio. Eu non, non o teño tan claro. O que o que coido é que queren saber claramente cal é a súa posición sobre os temas que máis lle poden interesar. Neste caso, eh, si, intermodalidade, a collas temas concretos da cidade, Sí, si, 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 proxectos de culturas de... ou de servizos eh, e demais. Logo, unha vez que se coñece o resultado das eleccións, pois sí que con claridade se dé a coñecer o acordo de goberno, no caso de que vai haber unha nova coalición, ou as cesións que se fan para apoiar a, a un candidato que vai a gobernar en minoría, Ademais, Logo, sí, a máxima transparencia, pero antes das eleccións, un non o vexo necesario. Coido que moi é moito máis importante definir ben os programas eleitorais. Eh, Mira como vexe no aí, A sí. mí no se toca, me meterme con Susana. Ver... É unha perversión dos jornalistas. Non hai peor cousa que poda facer un candidato a nada, que ir cantando as súas posibles coalicións posteriores antes de, antes de recibir o voto. De, si dices, sí, que, está además é unha falla de respeto aos cidadáns, eh, porque no dependerá do apoio que teña a cada quen. E en cambio parece desbos. E ti vas a, a, meterte... O sea, que hai que ir de gañador sempre. É es no, que é no. determinante. Claro, ¿sabes? claro. Es que es determinante. Co claro, eh. Será determinante, eso, pero despois de o que non podedese que... anticipar. No, eu presento claro, máis es... eletivos, pero como sei que son un pintamonas, a ver si logo son capaz de coaligarme con alguén para salvar os muebles. A menos no puedes ya, hacer sí, hay, dice, yo en un momento Eso dilo por alguien, eh, en el caso de Compostela, digo. Digo por los jornalistas cotillas que van hurgando permanentemente. <laughs> estamos en un momento que, por ejemplo, igual que a nivel nacional, y ya lo hemos comentado en esta mesa en más ocasiones, eh, por ejemplo, las, eh, los pactos que se pudiesen hacer en Andalucía, sin ningún tipo de duda, iban a afectar al voto de las personas que hayan votado al soe o a Ciudadanos o a en su próximo voto de municipales y de generales y de las siguientes autonómicos que haya en otros sitios, pues no cabe duda que aquí localmente igual, si, igual. A, pues claro pero pues ahí está vivir, pues ahí está el interés del periodista, vivir, pero yo sí pero creo que, que, que no también anticipé, hay interés en el votante, porque no puedo... hay, habrá votante que diga yo voto a este siempre y cuando este No vaya a, a non pactar con participar. el otro. Hombre, no pueden no anticipar porque participar. perderían votos. Ah, porque mira, eh, ah, ahora vamos Pero seguir, no porque no debiera de ahora ser. Ahora vamos a seguir momentos políticos maravillosos. La claro. política nas próximas eh, duas legislaturas incluso en España va, vai a ser moi movida. O que teño é eh, a duda de se vai claro. a acabar gustándolle claro. ou non Pero mira, de cara caras próximas eleccións municipais, volva a producirse aquí unha situación en onde hai unha forza das maioritarias que ten moi difícil de pactar con nadie incluso consigo mesma. Sí e hai outra forza que, sin embargo, si ten experiencia de formar pactos para desplazar a maioritaria. Pero, curiosamente, entre a esquerda é cainita. Entón, todos eles están disputando unha campaña electoral intentando arrebatarlle a algún compañero do bando da esquerda os votos necesarios para ser o cabeza de ratón desa, desa batalla, claro, co cual que é, que está... é bastante estúpida a situación Bien. e a segunda é, que probablemente é xa máis importante, por lo menos a min que me interesa máis e a politolóxica seguro que tamén. Teño que anotar dos resultados razón. dos resultados que salgan destas eleccións municipais e dos consecuentes acordos que susciten esos resultados, estamos na precampaña dunas eleccións xerais. Os pues claro, pois pues por eso lo digo crucial. Claro por, que es determinante. Por eso no lle pides a esa gente que che descubra descubras cartas canto tan una xogada táctica. Pero é normal, normal que los... de larguísimo alcance. Y, y por es que cierto, los así como entendo que os can. Pero es, os es que é normal que que é normal que le que, es que, que exixan esa conta. Que pregunto é normal preguntes. que les non che conteste. Bueno, claro. claro. Bueno, algún, pero mira, unsi sí que contestan claro, esa. Pues, que... Pero algunos de que algunos si se están. No, no, hay, no, hay algunas se cosas la necesidade e a obligación de decir lo que van a hacer. Claro, e algumas cosas que les tiñan que ser especialmente cautos. Es lógico que un candidato municipal diga, cuando llegue un momento decidiremos no, si no tenemos en cuenta a nadie para decidir sobre esto. Vale, perfecto y maravilloso. Debes ser consciente que tu decisión en ese terreno es la primera decisión que se toma para definir el programa y las candidaturas de tu partido para las próximas elecciones que son en cuatro meses. Así que habla con moderación y con el diapasón puesto. No vai ser que tengas que tragarte as palabras non bueno, quero entrar Como tantas en tantas tanta veces. pero claro hay que decir, a política ten moitos niveles e debe ser coerente simultaneamente en todos Eso é o que convirte un. Sí. Pero arte, hai moitas non, formas non, de ser coherente hai, A ver, Cristina eh, O que está claro que imos cara a un escenario distinto Non tan distinto do que algúns auguraban De fin do bipartidismo caída do apoio aos grandes partidos Ou creo que non vai, vai ser así Pero si sí de vale, novos que partidos eh, Que van ter certa relevancia Entón, nos estamos eh, eh, xa prevendo un escenario No que haberá eh, unha coalición ou outra Ben de esquerdas ou ben de dereita Pero non ten por que ser así Me parece que o máis probable é ir a escenarios moito máis abertos, no que pode gobernar un partido que non te maioría absoluta en minoría, pois grazas ou millor a outro grande partido, ou pode eh pois, por exemplo, os cidadanos apoiar o, o Partido Socialista ou o Partido Popular, en función de quen teña máis votos ou dos compromisos que mm. poda quedar no co-líder a nivel local ou a nivel autonómico. No, o... Claro, hai moitas combinaciones posibles. Don, como non temos experiencia anterior, o que estamos pensando é, bueno, pois pues a ver se si podemos pacta co PSOE ou non pacta, ou se si Cidadán ao so final se casa co PP ou non clause? se casa, o pero o escenario que imos non é un escenario de bodas, ni de compromisos permanentes, é un escenario de que de eh, rolletes. En función, no, de, no. No, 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 no. No, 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 non de rollet, no, no. No, a ver, Matín, no, sino De demostrar eh, cierta capa, no, capa, non me enfado non. Certa capacidade eh, de negociación, de llegar a acuerdos, de gobierno. Mm -hmm. no, tenemos que aprender ser que en el futuro conozcamos acuerdos de gestión y no de gobierno. Sí, sí, y, y eso también, sí, sí, es sí, claro, es bueno, que, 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 que se abren todas las posibilidades, sí. posibles valga la redundancia. Eso es, es evidente, pero lo que estamos diciendo es que a medida que vayan pactando Va a ir O elector toma nota tamén, ¿no? Que se... Claro, vai aprendendo cal é a súa posición, vai marcando, pero non, pero que non temos determinando que, eh, que concluir, que se, sus... que a ver, es se vai casar con isto, Espera de que espero de que remate Cristina. Que o elector vai eh, tendo máis claro Cale é eh, pues, a posición ideolóxica Dese partido, sobre todo dos novos, pero non podemos dar por suposto que se están casando con ninguém, porque coido que non vai ser o caso. Exactamente. Eu non creo que se sustancie ningún pacto sustantivo nas municipales ...hasta que pasen ese rey. Claro, pero por sí, ejemplo, habrá un gobierno inestable. Yo supongo que no tendrás duda de que, eh, que nos encontremos a día de hoy en Andalucía con la situación que nos encontramos es claramente por todo lo que va a venir detrás de sí, sí, municipales que sí, ¿sí? y de generales. Si no. Ni Ciudadanos estaría forzando como está forzando, ni Podemos estaría forzando como está forzando, ni el propio Partido Popular. Seguro que ya tiempo atrás habrían dado el apoyo suficiente para que esta persona pudiese eh, ser eh, presidenta con una, con una mayoría sí, sí, por pues coalición. Sí. Sí sí, sí. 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 sí, sí, sí. Entonces, Entonces esa. No esa Situación de fuerza, esa fuerza que están haciendo, por ejemplo, ciudadanos que su eh, máximo representante esta mañana, todavía en un medio de comunicación, volvía a decir con chulería, no vamos a ceder en la condición sino qua non que hemos pedido, y si no eh, dejan su escaño, Griñán y Chávez. Eh, Chávez, no vamos a apoyar la investidura, tal, tal, tal. Esa, ese, ese, esa forma de, de, de comportarse. Claramente, en mi opinión, está marcada por lo que viene detrás y por presentarse ante los electores del resto de lugares donde van a tener que votar como unas, un partido político. con unha coherencia, pues suposo, con un criterio, con unha rigidez, con un punto que decir, no, hasta que pasen esasáis próximas non no vamos claro, a doblar ao no, espinazo orden... porque non vai ser. Clarísima, si, sí, Cristina. Que... A ver, eu teño tan claro que a posición tanto de Podemos como de Ciudadanos variase, porque eu creo que eles teñen moi claro, que eh, como tratar de condicionar a formación de gobernos a partir de agora. Vexo moito máis perdidos eh, ao PP, en este caso ao PSOE. Me parece que o PSOE é o que está demostrando unha maior desorientación, porque claramente eh, Susana Díaz gaña as eleccións, pero non coa suficiente forza como eh, para definir ela sola eh, un programa de goberno para seguinte a seguinte legislatura, pero parece que non se, de, que non se dá conta. Entón, porque si ela... Por que porque, porque che parece eso? Que non acabo de pillar o... Porque neste argumentación... escenario novo, con máis partidos, non se trata de saber únicamente quen chega primeiro, sino en que capacidade ten de negociación. Entón, se si hai dous actores novos, Podemos e Cidadáns, que, están, eh, que están pedindo unha serie de cousas que teñen que ver coa corrupción, unha grande pre preocupación da cidadanía, ou que teñen que ver con outras cuestións de gobernanza, ela ten que amosarse receptiva, porque senón non pode gobernar. Bueno. Ela, está... Tanto mesmo sitio que se demostran os demais. Se si eu estuveron no sitio de Susana Eh, en estos momentos intentaría formar un gobierno de minoría. Pero no tire, puede. Y que metir o que queira de cada selección será ahí apareciendo como un desastre. Pero tú no puedes un no gobierno en minoría sin llegar a, a acuerdos con ningún, porque sí, no tienes mayoría sí, absoluta. Sobre, sí, todo incluso, cuando, sobre todo cuando adelantó las elecciones basándose saberemos. precisamente en una supuesta inestabilidad de gobierno saberemos. con izquierda unida. que non, pod non podemos manter hacer un gobierno os criterios que, que de eh, gobernos con no maioría absoluta. Pues Temos que pedir outras cousas tamén os grandes. Recordamos que se si Andalucía resultase... É eh, que é o que, que, digo que, que faría eu precisamente se si estuvera no sitio onde está ela, porque ele é a única persona que pode disolver unha cámara para convocar eleccións. E, polo tanto, pode dicir, oiga, ustedes se conciertan para hacer imposible o goberno en Andalucía es que están porque están preparándose o armamento para unhas eleccións generales. Muy bien, Pois pues vamos a unhas elexiones. Pero que non no eso, porque generales. estén preparados. Es que, a ver, ti, eh, como crees que Podemos ou Cidadans, sobre todo agora que Podemos xa se de conta que non vai gobernar, que non vai a ser un o partido sí. mayoritario, a única estrategia que teñen é dar prioridade las a posicións programáticas, e tratar de chegar a acordos programáticos, e non ceder, porque no momento en que cedan, no si, sí, no momento en que cedan, perden toda a legitimidade e caen nas eleccións seguintes. Non é só so unha cuestión conxuntural de ata as eleccións claro. municipais hai que manter a tensión, non, é que non teñen eh, outra, outra estrategia posible para pues manterse si non é posible este un este goberno escenario. en Andalucía porque pactar con el PP da asco, según dicen algunos cronistas, eh, non digo yo que esos sabedores que son pactistas por vocación, uh -huh. eh, e pactar con los demás é imposible, Pero, pero porque es imposible, unas... porque hay una señora que no quiere tampoco no, que sea No, porque posible. hay dos señores porque que si no era... tienen pensado no, pero... bajarse del burro no, hasta después no, de las no, generales no porque son, los pagos porque si él las mañana y edi... vale. Pues que, que griñó antes no, me cortó la palabra. Pero es que es trabo, es el SOE no está presentándose. A, a, a Ante toda no. España, a ver, al, a se ver, está poniendo ven, a los pies de Es que el SOE no puede hacer eso que dice... No, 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 no puede. Porque entonces... si no, pero no, no, no... De Isarse chantajear por un señor... De Isarse chantajear por Podemos, que es un señor que va a presentar Es un señor. pero Podemos, que sería o que podría acercarse a ese pacto, é un señor que está en campaña, xa está en campaña para arrebatarche a ti os votos necesarios para sobrevivir na súa experiencia no política. Non pode hacer eso el PSOE no en no Andalucía. Si los otros non pueden pactar con, con, con pero, el PSOE, menos puede el PSOE aceptar esas exigencias. Si quiere tener un mínimo futuro político de cara siempre, a, esas a esas siguientes elecciones... Que las exigencias que no. Bueno, vale, pero non no é... Me... No, no. No, os estudos vale, de opinión, no va. di... vale, por suposto, pero din que non é o que quere a xente. A ver, se si vemos os estudos demoscópicos últimos, si sumas, está claro. Non, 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 hai preguntas, preguntas o... diretas de usted quere gobernos sen solitario ou pactos tal, bueno, que e tal, e con moita diferencia que a resposta maioritaria é pactos, ninguén quere gobernos de maioría absoluta, eh, vale. Uh -huh eh, nin, ninguém, casi ninguén, creo que era o 26, non chegaba o 30%, eh, que era a gran coalición, gobernos entre o PP e o PSOE. Isto a nivel xeral, non sei, sí, Andaluz. é desconocido en España. No, no, hay Así datos que, muy recientes no, sobre, es que, no, no, sobre esto. No, no hay datos que sobre España eso. Por lo tanto, esa contestación, contestación de los españoles es una contestación sobre el papel, sí. ¿Sí? porque no hay una experiencia previa que puedas decir salió mal esta gran coalición y que algunas hayan venido. No hay, sairambe, ninguna. No la, no hay, no hay ninguna, ninguna porque no lo hubo eh, nunca. Eh, a ver, es oh, una contestación sobre el papel. Pero una sea, sea, bueno, no para formar gobiernos, sino para que consiste. Yo estoy dispuesto a negociar los presupuestos con ustedes y estoy dispuesto a establecer un programa de prioridades políticas según la legislatura. que dan estabilidad a un gobierno en minoría, siempre cuando se cumplan los acuerdos sí, de, vale. en los temas de trabajo, eh reforma agraria. No, no es que queira espoñar, por que non, un pacto de. Ser? Vale, pero por que decides que Ciudadanos podemos manteñen unha posición electoralista, electoralista e OPP? No, OPP hacer esto o PP non? O PP poderia facer isto mañá en Andalucía. Pode Por qué no? claro, claro, fallo, era difícil, fixe unha campaña moi agresiva con esos dos chicos. E con... tiene uno de los grupos minoritarios También está entrando en el en como se chama eso onde onde toreo, non é redil ruedo, eh, outra cousa. Está entrando na en plaza de Toros a disputarle ao Pepe Sos. O problema do, do bipartidismo é que se transfigurou nun bipartidismo perverso. Dos grupos de esquerda que se pegan de bofetadas unha lapa para arrebatarse mutuamente os votos e dos grupos de derecha que se pegan bofetadas el un ao outro para arrebatarse mutuamente bueno, os votos. Isto ah, isto de arrebatar mismo. votos ao PSOE e eh? podemos no ao PP, si no os votos se rebotou ate agora. Algún si, non é a mesma. Eu creo que non é a mesma. Calquera caso, o fogo que se está apañando é eh? un bipartidismo imperfecto, dos partidos de derecha a un lado, dos partidos de esquerda ao outro, que a su vez se pelean entre sí buscando a posición hegemónica en cada unha de sus Eu non vexo eso, eh? A... Beso, sí. Todavía está sin cristalizar o perfil eh, tanto de Podemos sobre todo de Ciudadanos, pero eh, eu entendo que dan prioridade a temas que non son prioritarios nin para o PP, nin para o PSOE, como a corrupción, entón non é só competición no, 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 cuidado, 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 entre dous partidos de esquerda e no dous no partidos de, de dereita. Sea... Non se trata de que busquen como tema prioritario a corrupción que non é un tema prioritario para o PSOE. Iso non podo, non podo aceptar. non, utilicen a esquerda de Non utilizan a corrupción como un elemento arrojaticio ponendo condiciones perversas e, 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 e traidoras diciendo no, estos dos me los fusila usted antes de que nos sentemos ¿Está? a la mesa. Eso non é poñerse contra a corrupción, é ¿Está? utilizala como instrumento de presión política no, sobre o no, outros. Eh? Por el, por, el sol. por la postura política que ocupas. Ah. Está está interesante, sobre todo porque non estádes desde acordo e eso a mí sempre me gusta, pero hai que facer pausa para publicidade a volta a falar de Rodrigo Rato ou outros dos protagonistas, como sabedes da xornada, así que facemos pequeniño descanso, temos poucoiño tempo a volta, eh, pero bueno, eh, danos, danos tempo, así que nada, volvemos de contado. VIAQUA, o cuidado da auga. En VIAQUA temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En VIAQUA innovamos cada día para darche o mellor servicio. Seguimos no faradoiro hoxe na compañía de Xaime Barreiro, de Cristina Ares e eh, de María Sierra. Temos eh, 15 minutos de programa nada máis, eh, poño riba da mesa pois, eh, o tema estrela da xornada. Non? Pois, a nivel estatal, a xencia tributaria comezou a registrar esta tarde o domicilio de Rodrigo Rato, do ex vicepresidente económico cos, cos gobernos de, de Aznar, eh, está sendo investigado, como vimos comentando, por eh, un posible delito de branqueo de capitais, logo de acollerse a chamada amnistía fiscal que o goberno Rajoy puxo en marcha no, no, ano 2012, pero non é a única fronte que ten aberta, non? porque eh, está sendo tamén, está tamén imputado na causa sobre a fusión e a posterior saída da bolsa de Bankia e tamén eh, nunha peza separada polas chamadas tarxetas black, no? que tanto deron que falar e tanto indignaron non? Cando, cando subemos da súa existencia. Non? Eh, por, por facer a broma así si o introducir o tema, o primeiro que podemos pensar é, eh, como dicía alguén ontem na tertulia, que Aznar non se equivocou, non? o elixir a, a Mariano Rajoy momento, no seu momento, non visto o visto. Pero quen podía imaginarse non? que estaríamos falando de Rodrigo Rato nestes termos. Non? María, non sei ti o, o ler a noticia que, ¿Qué reflexión hecho sí, ocurren? bueno, Rodrigo Rato en su momento fue para muchos simpatizantes del Partido Popular la, la de, mejor de las opciones para suceder a Aznar. ¿no? Muchas personas no entendieron aquella elección de Mariano Rajoy porque mm, el perfil que parecía que aparentaba como el idóneo por su precisamente y paradójicamente gestión económica a lo largo del gobierno de Aznar y de su vicepresidencia parecía ser Rodrigo Rato de ahí que si cabe todavía no sorprenda más que hoy se vea envuelto en estas situaciones que ya de por sí son del todo criticables y del todo reprochables para cualquier persona más para una persona pública pero como digo todavía si cabe tiene una, una mayor carga de, de negatividad cuando has ocupado el puesto que has ocupado, cuando te has encargado de la cartera ministerial que te has encargado y que como consecuencia de aquel trabajo que hacías, te dedicabas, entre otras cosas, a dar, entre comillas, lecciones de lo que se debía hacer con respecto a las tributaciones puntuales de los ciudadanos, cumplimiento de nuestras obligaciones. Estos días, por ejemplo, se están poniendo cuñas de, eh, de manifestaciones que él hizo en su momento eh, públicas, precisamente hablando en plural, los que declaramos, los que pagamos, no tenemos derecho pues, a que otras personas no lo hagan, hay que perseguir el fraude, hay que el... Entonces, claro, escuchar con el paso del tiempo otra vez aquellas eh, manifestaciones, pero con el conocimiento que tenemos hoy. De de los hechos que supuestamente este señor protagonizó pues sí que no cabe duda que nos dejan a todos como un poco perplejos ¿no? perplejos porque ahí se juntan una serie de, creo yo, que de sentimientos ¿no? de cómo empiezas a pensar ya no solo en que lo hizo, sino la frialdad la capacidad de, bueno pues de, de hay que tener casi pues una doble vida eh, ser capaz de estar haciendo una cosa, diciendo la contraria, ocupando un puesto sabiendo que estás haciendo lo contrario de lo que tú mismo representas, en fin eh, se me vienen un montón de sentimientos a la cabeza que me, que, que me parece increíble que, que, que pueda ocurrir esto, sí. Bueno, pues Cristina. Unha mostra de estar totalmente fora de realidade, porque alguén que foi ministro, ademais ministro de Economía, que se acolla, proceda o diñeiro de donde proceda a unha amnistía fiscal, creo que é impresentable. E que, bueno, non se pode facer unha separación entre a vida cando estás ocupando unha responsabilidade pública e a vida despois da política, que hai que continuar sendo exemplar, sobre todo, nun tema desta entidade. Xaime. Uh -huh. sí, eu cada vez sinto máis un español entristecido, non? porque este tema que é eh, extremadamente grave, que de Cristina, ainda que non houbera ningún contido, o simple feito de que o ministro de Economía eh, se acolla, pretenda acolla as ventasas dunha ministría fiscal é inmoral. Pero é eh, o caso que levamos un montón de tempo eh, en donde cada semana temos un suceso peor que o da semana anterior, e eu creo que vai agotándose esa posibilidade de pedirlos españoles si que era paciencia con estas cousas, era o que está... o, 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 o debate do Parlamento de onta era terrible, era terrible estar escoitando como se enfrentaban as forzas políticas alrededor dun tema deste tipo. Con razón o señor, non entro a valorar o que dixo cada un, non? pero a efectos da ciudadanía vendo unha pantalla era demoledor era para decir, señor, líbrame de mi patria, que de mis enemigos ya me libraré yo, o algo parecido. ¿no? Eu estou francamente decepcionado pola marcha da, da política en xeral, eh? non falo da política partidista, da política española nos últimos anos, que nos está colocando nesa tes tesitura de decir, oye, eh, eh, ainda son capaz de conservar alguna forza para facerlle frente a isto, ou... ou, ou, xa non. A, a verdade é que a min colleme cada vez máis máis debilitado, máis moralmente debilitado este tipo de loita que ademais vas descubrindo e cada vez foi máis implicaba máis cousas que era máis alto o nivel de implicación das persoas que se iban colocando nela, máis persoas, eh, face de da lista das do último ano, nada máis, uh -huh. e está aí a representación política máis importante de España. E, ademais, estando colocada precisamente esas persoas aí, a min resulte me xa cada vez, eh, e mira que son contrario a facer imputazos previas, resulte cada vez máis difícil preservar a confianza nos seus propios compañeiros no que representaban, non só na súa persona, sino no, no tinglao, no que estaban implicados. No? Eh, eu creo que eh, todos, eh, os partidos políticos, os non partidos políticos, os cidadans en nivel individual, ou somos capaces de facer un verdadeiro levantamento reserio nacional, ou isto vai acabar indose nas das mans, pues, sencillamente por asco. Mm -hmm. Cristina, o que di Xaime, que xa ves que está moi desencantado eh, visto, visto, o que estamos vendo, claro. Claro, a propia amnistía fiscal coido que non foi boa idea. Foi non é nunca boa idea, pero neste contexto é moi difícil de, de defender. Peor todavía, se si como alguén di, a amnistía fiscal foi a maneira de facer unha lista de perseguibles. Bueno, se si iso é así, entonces estamos no peor dos momentos posibles Eh, sobre a utilización partidista das Bueno, outra cousa é que ¿no? se filtre o sea, Non é de recibo que saibamos Un día que unha persoa está sendo Investigada o, eh, En relación con a amnistía fiscal Tampouco me parece justificable Alguén terá que asir responsabilidades es por esas filtracións E que se coñezan os nomes das persoas Que se acolleron sí, a esa amnistía hecho, fiscal decir, el, socialista, socialista, el PSOE está exigiendo Que se haga pública a lista das persoas Para estar filtrando unha a unha Según sea monedero ou Eso... sea non se sé quen Ándala di quién se acogió a ella y qué beneficios fiscales tiene. Yo no estoy de acuerdo no. con esa posición. Yo tampoco, en tanto en era. cuanto no haya una resolución. Pero parece que más perverso que decir pueda... que no os no no soy. No me parece esa vez. A ver. Parece me más perverso lo decir de que no os y fácil los escondidas. Y digo, repito, no estoy de acuerdo con esa demanda de hoy. María. No, no, yo tampoco no estoy de acuerdo porque hacer público que una persona va a ser investigada eh, es hacer un daño innecesario. Cosa después, cosa diferente es que después de esa investigación se deduzca que efectivamente hay un delito eh, detrás de lo que fue la amnistía en sí. Eh, pero eh, de antemano a mí me parece una exigencia. Eh, injustificable. No todas las personas que se han acogido a la amnistía cometieron un delito. Es que hay que distinguir. Es que hay que distinguir. Que es como que hay inmensa mayoría. No, claro, que Con no. independencia de que, como dice Cristina, la amnistía claro. hubiera sido o no hubiera sido un error, debiera o no haber, debiera haberse hecho, con independencia de la carga moral de que efectivamente un ex ministro de Economía pueda haberse acogido, con independencia de toda esa parte que decía Cristina y que yo me sumo a ella, lo cierto es que cantidad y cantidad y cantidad de personas de las que lo hicieron no cometieron ningún delito uh -huh. y detrás de ese dinero que ha sido regularizado no hay ninguna actividad delictiva. Por lo tanto, exigir que se haga pública una lista de esas personas, desde mi punto de vista, no tiene ningún tipo de fundamento. Más que iso, pero... el, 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 el arrancar un aplauso un momento de precampaña. No obstante, é eh, xente que non ten tributado eh, antes por o diñeiro que tiña fora de España ou nos seus domicilios e demais. Pero, en fin, non podes cambiar as condicións da Amnistía Fiscal unha vez que transcurre o, o período para coñer. Para iso se acogieron. non estamos acostumbrados a ir Por los beneficios que traía consigo, codedo, precisamente. Eh. Claro. Mm -hmm. Entón, lo que non podemos ahora, despois de que se hubiera hecho e de que esa gente se hubiera acogido es pretender modificar las bases que llevó a esa persona esas a esas personas a acogerse. Se acogieron en unas condiciones, con unos parámetros, que hay que respetar. E uno un no, de ellos era precisamente que no, non debeu facerse nunca, no, es punto. claro, e un de ellos Respecto era de precisamente de que non que non sería público. O PSOE pide tamén a dimisión do ministro no, de, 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 de Facenda, Crespo Valmontoro, e o señor ministro de Seron Facenda, non é a primeira vez, non, pero todas as cartas posibles nestos temas. Non neste tema en concreto, senón todos os temas que tiveron con con este tiñan o señor Montoro colocado no centro da escena facendo o parvo e que me perdone pola falta de respeto que supón eso. O señor Montoro non pode estar facéndose el capitán trueno en unha batalla de lucha contra os contribuyentes. Como se, si, por exemplo, recordades o que dixo o, o, que dixo Ose e o que dixo cando apareceu o problema do caso Monedero. Bueno, que non podes tocar as campanas e decir miso ao mesmo tempo. E ademais se leo o ministro de Facenda. Debía ser especialmente escrupuloso en preservar a lealdade institucional e a fiabilidade da xancia tributaria. Tamén no tema da amnistía. Incluso nos términos en que o di María. Estos son os términos en que se acordaron, se cumplen. Cristina. Sí, estou de acordo, pero tamén insistir... É que este chaval, hai que indicar algún outro ministro bueno, de chaval, Economía... Chaval. Que que hai eh, que indicar algún... É máis xa, porque a mí. <laughs> <laughs> hai que indicar algún outro ministro no, no de Economía... Non, non parecho peor conservado. Mucho <laughs> peor conservado, Xaime. A ver, dí, Xaime, Xaime. Non pode ir de malo pola vida, eh? e esperar que él o traten como si fuera vos. E o señor eh ministro de Facenda eh aínda ten pendentes algunhas explicacións de cal é a súa actividade no sector privado, incluso cando ocupaba cargos de representación pública, así que non ten a boca tan limpa como para lanzar arengas acerca de nadie. Eh por certo, a mí tamén me parece pouco edificante que o Partido Popular se desfaga tan rápidamente dos seus cantos ben desgracia. aquello de leña al árbol caído, aunque se llamen ratos, se llamen bárcenas o se llamen no sé cuánto pareceme, pitufillo. Bueno, supongo que se hay muy moito también estupor, ¿no? no pitufillo no Partido sí. Popular. Pero... ¿eh? Yo creo sí. que aquí este, este tipo Algunos de noticias tiene una carga. Se coros alrededor de esas figuras mucho tiempo. Yo sí, voy a decir que, que yo creo que este tipo de noticias, aparte del análisis sí. más... Eh, jurídico, legal, o como quieras decir que estamos haciendo, tienen una carga sociológica importantísima, ter tremenda y es que eh, las personas en todos los ámbitos de nuestra vida necesitamos referentes no necesitamos referentes personales necesitamos referentes profesionales y que se caigan estos mitos por decirlo de alguna manera no eh, mito lo digo desde la perspectiva de que era pues eso un ministro no un ministro es algo que es se supone que lo más de lo más de lo más entonces un espejo en el que te estás mirando una persona en el que depositas tu confianza como el gestor el máximo gestor en que va a poner solución a los problemas del país del que tú fos más parte y que de repente se caiga de esta manera es que es Para las personas de a pie, yo creo muy que es, bueno, es desalentador porque dices, bueno, bueno, ¿en quién puedo ya confiar? ¿No? Oye, que es el tipo con el que llegamos a, a ganar la confianza suficiente del mundo. Del mundo entero. Para presidir claro. un organismo claro. de importancia terrible, que ahora ya no sabemos qué es. Y que si dicho de el es que se se después fue presidente. Si le que se fuese. Claro. Claro, eh. Cuando bueno, sí, de, de hecho ya... marchou así en circunstancias un sí, poco, poco raras, ¿no? Sí, sí. Cristina, a ver qué pechas, que deixámoslo xa. <laughs> no, pues volvía sobre amnistía que no. fiscal, <laughs> que o que mal empieza, mal remata aí que o ministro faría vendando explicación de todas as decisións que tomou durante o proceso de amnistía fiscal, porque primeiro había que pagar o 10, despois o 3, porque primeiro non se podía levar cartos en metálicos, despois si, sí, e porque non se recadaron os cartos que ao final e que se esperaba sí. recadar. Que fixo de todo. Bueno, eh, pois pues, explicacións, eh, agardamos todas as, todas as do mundo en relación con esa cuestión, eh, tendo en conta pues, eso, o impacto que ten eh, na cidadanía. Bueno, deixámoslo hoxe, grazas aos tres, a Jaime María e a Cristina, un prazer, xa sabedes, tervos eh, por aquí. Mañá non temos tertulia, temos eh, entrevista, eh, conversaremos con Roberto Pereira, co presidente do Club Financeiro de Santiago, falaremos entre outras cosas dese debate que vai organizar o club cos candidatos a alcaldía de Santiago ou non nos volvemos xa, eh, como sempre, que análise da actualidade. Grazas eh, por estaren aí, desfruten e descansen. Biacua, o coidado da auga. En Biacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Biacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.